Ridomil Gold Combi, fungicida sistémico contra o mildeu. Ridomil penetra na planta en tan só 30 minutos, polo que non é lavado pola chuvia. Ridomil é a mellor alternativa de tratamento para os primeiros crecementos do viñedo, xa que protexe mesmo os crecementos posteriores. Ben formulado co novo sistema Pepite, moito máis sinxelo de medir e mesturar. Ridomil Gold Combi, o fungicida. É un producto Singenta. Máis información na nosa web. Dende que o pasado ano se formou este grupo de ballet enchantada, seguen chegando as boas novas. Tal e como xa relatábamos hai uns días, todas as rapazas chantadinas que están empezando nesta disciplina están a destacar notablemente. Algunhas asistiron xa a competicións no ámbito estatal. Compiten na categoría de 8 anos individual de preparatorio amateur, despois de participar na primeira fase do campeonato de Anaprode na zona noroeste, dúas alumnas trouxeron para a vila nada menos que unha medalla de ouro e unha de prata. Na fase final celebrada en Tarragona, na que se colou Alba López, esta bailarina tamén conseguiu un segundo posto. Falamos con ela onte durante as clases na Casa da Música, onde veu acompañada da súa nova medalla, e nos concedeu unha pequena entrevista. Estiveches en Tarragona, e supoño que o pasaches moi ben. Contanos un pouco como foi aquelo. Facía moito calor e o paisaxe era moi bonito. Ali o que foi o concurso en sí, tú eches que bailar moitas veces, como foi? Só tuve que bailar un ano individual. Había moitas rapazas, non había moitas competidoras? Moitas competidoras. E que tal eran? Eran boas? Eran moi boas. Bueno, pero tivemos que tamén bastante ben, non? Medalla, diploma... Sí. Contentísimas, supoño. Para ahora supoño que ainda traballar moito máis para volver a ter outra medalla máis. Sí, agora hai que traballar moito. E ti crees que o ballet che vai a seguir gustando cando según vayas medrando, vas a seguir bailando? Sí. Sí? Que gustaría che dedicarte a isto profesionalmente? Ya veremos. Ainda queda moito tempo, non? Sí. Bueno, pois enhoraboa por este éxito. Gracias. O concurso de Anaprode, a Asociación Nacional para o Apoio e Promoción da Danza en España, celebra as súas distintas fases en diversos lugares da xeografía española. Enchantada xa un bo grupo de alumnas de ballet de 6 a 8 anos, con 22 bailarinas e outro de pre-ballet. En xuño farán o baile de exhibición para os pais e titores, pero tamén para todo o público que desexe ver ballet Enchantada. Pasado curso estreáranse cunha fermosa exhibición no Salón de Actos da Residencia de Maiores, un público que gozou moito deste tipo de danza.